Pois nada, bo día a todos e a todas. Imos logo dar comenzo á dación de contas dos acordos de Xunta de Goberno do día de hoxe e logo poñome o voso dispor por se queredes facer algún tipo de pregunta. Empezaríamos co orde do día cos primeiros puntos que, como sempre, son puntos da área de licencias e de dereito a vivenda e espazos cidadáns. A primeira é unha licencia para executar as obras de restauración das cubertas da cabeceira da Catedral de Santiago de Compostela. En este caso, dentro das licencias que se van dando de maneira segmentada para a rehabilitación da Catedral, estas serían as licencias que afectan a parte da cúpula e unha licencia para un proxecto valorado en 1 millón de euros. Logo hai tamén licencias para ampliar unha liña de formación no lugar de formar I60. Isto ten que ver ca actividade do grupo FINSA e é unha ampliación no que sería unha liña de formación da empresa e unha licencia. Logo teríamos tamén o que é o aumento horario autorizado pola Xunta, en este caso ratificado polo Concello, por mor das festas do Apóstolo de San Roque, que se aumentaría, como todos os anos, unha hora o peche dos establecementos do 14 ao 31 no caso das festas do Apóstolo e do 11 ao 16 no caso das festas de San Roque. Iníciase tamén a licitación, a contratación das obras de construción dun aparcadoiro provisional na parcela EQ1 do Parque Empresarial da Sion. Ya sabedes que é un aparcadoiro impulsado por iniciativa privada, que aínda se licita ao Concello, porque o Concello é beneficiario dentro dese aparcamento con unha parcela de 3.000 metros cuadrados, non? O que se inicia a contratación para poder executala. O aparcadoiro vai a ser un aparcadoiro público cunha reserva de 3.000 metros cuadrados para o propio Concello. Hai tamén unha proposta da área de educación relativa á adxudicación dun expediente de servicio de limpeza, conserxería e control de instalacións de centros públicos de educación infantil. Isto ten que ver cunha sentencia xudicial dun proceso de 2012 que obrigaba a rebaremar o que era unha concesión que no seu momento fora dada a Ferrovial. A denuncia viña de Sermasa e o que se fixo foi volver a baremar os expedientes e ratificar o que foi no seu momento a concesión a Ferrovial. Levouse tamén o programa de liquidación económica, o programa de conciliación de Semana Santa, e aprobouse tamén o convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Asociación de Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, como ven sendo tamén habitual dende hai anos, para o programa de Vacacións en Paz 2017, en este caso a aportación do Concello de Santiago de 5.340 euros, e que vai a permitir traer a este programa a 6 familias o que serían os nenos e nenas do pobo saharaui. Logo temos tamén a autorización de asinatura dun acordo de colaboración entre o Concello de Santiago e Ecoembes, que será presentado no seu momento cando se asine por Xanduro. Ten que ver ca recollida selectiva en todo o que afecta a hostelería e a restauración e a cafeterías, e no seu momento Xanduro dará información sobre o mesmo. Hai tamén o que é o outorgamento de autorizacións por 2 anos, prorrogable a 2 anos, de uso das hortas urbanas municipais, en este caso das de Fontiñas, 39 hortas, son 2 anos, ampliables a 2 anos máis en concesión. Hai tamén a aprobación do estudio de mobilidade das actuacións que se vos presentou onte en rolda de prensa sobre o corte de tráfico, disminución de tráfico no espazo de San Francisco, que, como sabedes, ten que ir acompañado dun estudio de mobilidade, que é o que se aprobou hoxe en Xunta de Goberno. Hai tamén a proposta de Xanduro, do Departamento de Medio Ambiente e Convivencia relativa a inclusión dun sistema
hora de curta duración para garantir a rotación no que é a zona de rampa de acceso á Praza de Abastos, coñecida como a Costa do Mercado, e que é a rúa detrás San Cid de Solovio. Como sabedes, a todo agora sigue tendo unhas horas reservadas para vencilladas ao uso da Praza de Abastos e o que é o abastecemento da mesma cos camións e outro tipo de transporte pesado. Fora dese horario, que se fai instalar un sistema, tamén a petición da propia praza, de hora de curta duración, neste caso unha hora renovable por outra hora, para intentar garantir vencellado ao propio mercado da Praza de Abastos pois a rotación nesa zona. Hai tamén unha ratificación dun expediente que xa se informara en Xunta de Goberno do que foi a escisión en dúas sociedades, dunha sociedade que viña xestionando os aparcadoros soterrados de Romero Donallo e Praza de Vigo. Autorizouse no seu momento e a autorización definitiva ou a ratificación da autorización unha vez tramitado todo o expediente. Asináronse da área de deportes 3 convenios, ca agrupación deportiva El Correo Gallego para 2017 por mor da 40 edición da carreira pedestre popular por 12.000 euros, outro ca Federación Galega de Tenis para 2017 por mor da eliminatoria da Liga Europea de Nacións de Tenis de Mesa cunha cantidad de 2.500 euros, e outro tamén ca Federación Galega de Baloncesto por mor do cuarto Jamboree de Clubs de Minibásquet Galicia 2017 por unha cantidade de 10.000 euros. Levouse tamén o que foi no seu momento a proposta de alcaldía de delegacións efectuadas nos concelleiros, no que foi a reforma de goberno. Hubo unha corrección no punto 17 de erro que únicamente nas competencias de Rafa Peña introducir tamén dentro de obras e proxectos as competencias de acometidas, de conexiones á rede, é unha cuestión menor, unha corrección de erros, e apróbase tamén designación de nomeamentos de novos representantes en diversos organismos, todo o que ten que ver con Merca Galicia, onde estaba Marta Lois e que pasa a figurar Noa Morales, e en Uninova, onde pasa a figurar Marta Lois. Do punto 19 ao final do que era a Xunta de Goberno ordinaria, que é o punto 128, ten que ver todo con exencións fiscais das ordenanzas e bonificacións fiscais, e dentro das relacións de urxencia, non sei como tedes no resumo, eu vou como as teño nas miñas notas, comentándovos, hai unha corrección no proxecto de repavimentación da Avenida Vila García, que, como sabedes, leva xa unha longa tramitación todo que foi a autorización de patrimonio, en este caso unha corrección exixida por Diputación de eliminar do proxecto determinadas marcas comerciais que figuraban nos materiais e poñelo de maneira xenérica. Iniciarase en breve e daremos conta ao inicio da contratación da obra. Hai un recoñecemento de obrigas, tanto o Servicio de Mantemento de Caldeiras por 11.000 euros como os procuradores en procesos judiciais por 5.000 euros. Hai a aprobación das bases da convocatoria de subvencións para o Fomento do Deporte Federado deste ano, de 2017, cunha cantidade importante de 250.000 euros e un período para a solicitude e a tramitación das mesmas data 8 de setembro. Hai tamén o que sería a prórroga do mantemento da aplicación informática de xestión Esta é a adxudicación do Servicio de Mantemento da Aplicación Informática e Xestión de Accidentes de Tráfico e atestados pola cantidade que vedes aí de 7.260 euros ao ano por 2 anos. Hai tamén, este é un tema máis complicado do punto de vista urbanístico, a aprobación provisional da revisión de contas de liquidación provisoria dos proxectos de equidistribución dos polígonos SUM 37.3 Costa Bella e SUM 38 Formarís, que... Tédelo? Non, ti tampouco tes? Bueno, vou non explicar de todas maneiras para facer terapia. Sí. É a aprobación provisional da revisión de contas de liquidación provisoria dos proxectos de equidistribución dos polígonos SUM 37.3 Costa Bella e SUM 38 Formarís. Logo vos pasamos o texto.
É un tema complicado. A ver, esos son dous sums vencellados ao que sería unha construción dunha rotonda á altura da Nacional 550 no polígono da Sionlla, que no seu momento, hai moitos anos, fixerase unha serie de contas de liquidación para poder desenvolver esa infraestructura cos propietarios e se xirara unhas contas de liquidación importantes, non? De alguma maneira repercutíase o que era o desenvolvemento desa rotonda nos propietarios da zona e xeráronse unha serie de liquidacións. Os propietarios recurriron, non sei de cano estamos a falar, estaba en Movisa, creo que no tramo final da época do bipartito, recurriron e hai unha sentencia judicial que lle dá a razón aos propietarios e que ven a decir que ten que haber un recálculo das cuotas que se lle xiraron aos propietarios polo que sería a construción desa rotonda. Entón, o que facemos é iniciar a revisión das contas desa liquidación en cumprimento dunha sentencia judicial en esos sum, no 37.3 Costa Vella e no sum 38 de Formarisa. A lía de maiores de pequenos propietarios hai tamén empresas implicadas, como pode ser Finsa. É certo que no seu momento, o mellor a decisión que se adoptou bebía do contexto urbanístico de bonanza e ten pouca razón de ser a día de hoxe que se repercutira nos propietarios pois todas esas contas de liquidación. Nos o que estamos por orden judicial, por sentencia judicial, pois iniciando o proceso de recálculo. Moitos propietarios non chegaron a abonar, algúns abonaron a primeira conta e, entón, porque se inicia todo o procedemento. Hai, que non sei se tedes, no resumo, a concesión dunha subvención da Xunta para contratar a 2 persoas por 2 meses de socorristas na praia da Barciela e na praia de Challán. Apróbase o expediente que xa se presentou de festas de Apóstolo con todos os gastos e o que é a tramitación económica dos mesmos. E prorrógase tamén o servicio de tracking, de voz, dos servicios de emerxencia por un ano hasta 2018, hasta xullo de 2018, por unhas cuantías de 9.000 euros no que resta deste ano e de 10.000 na primeira parte hasta xullo de 2018. Son os servicios de radio que empregan tanto bombeiros como policía local e un contrato que xa está en vigor e unha prórroga dun ano que figuraba no contrato. E iso é todo. Sí, claro. De feito, unha das demandas é que sexa executada polo propio Ministerio de Fomento, non? Sabedes, ese é a zona do famoso orbital. Que sería o orbital sería a conexión da AP9 a A57, que é a carretera que nos leva ao aeroporto, e logo ao polígono da Sionlla, e do polígono da Sionlla a Nacional 550. Do que estaríamos a falar é a conexión do polígono da Sionlla a Nacional 550, o que se chama orbitaliño. Chamase así popularmente, sempre, nesta casa, dentro da demanda. Entón, tense tramitado a petición dentro das conversas con Fomento sobre a execución dese orbitaliño. No seu momento, en Movisa, pretendía, a través destas liquidacións e do desenvolvemento urbanístico, repercutilo para construílo. A día de hoxe, os tempos son outros, incluso hai unha sentencia judicial, non? Entón, dentro das previsións de Fomento, sí que se contempla nunha primeira fase a conexión da P9 con A57 co polígono da Sionlla e nunha segunda fase tamén o que sería o orbitaliño e outro tipo de actuacións, non? E sí, esa rotonda está sin facer. De feito, é a que pecharía, de alguna maneira, todas as conexións norte e todo o que sería ese periférico que no seu momento xa na década dos 90 se impulsou en Santiago, non? O que está previsto facerse nos vindeiros anos é a conexión, e de feito xa se está ahora traballando neso, da P9 da P9 K57 que vai a Lavacolla. E el cálculo nuevo que hai que hacer moi complicado. con los datos de lo que valdría eso en el año que se inició?
Non, eu iso non che podo decir. Cóstame que é un expediente moi complexo porque en execución de sentencia. E non a teño aquí. A mí me consta que no seu momento hubo un recurso de moitos propietarios que se gañou e dende entón teñense dado pasos nos últimos meses tanto para executar a sentencia co recálculo das cuotas que é o que facemos como para incluso deixar sin efecto decisións que tiña o Concello de embargo por impago das cuotas. Porque, claro, a xente que se plantou xudicialmente e decidiu non pagar as cuotas, pois en algúns casos tiñan incluso embargadas as contas. Entón, chegou unha sentencia favorable aos veciños, co cal os primeiros pasos que se fixeron foi deixar sin efecto os embargos sobre as contas, porque non tiñan ninguna razón de ser. A xustiza lle dera razón aos propietarios. E agora se está no proceso de recalcular as cuotas. Non creo que teña que ser cunha cuestión de prezos respecto a momento urbanístico, sino de reparto de cargas. O que vai ingresar o Concello é menos, pero de reparto de cargas, sí. Pero non teño aquí a sentencia en cuestión. Cóstame que este expediente se leva traballando nos últimos meses entre asesoría xurídica, patrimonio, urbanismo. É un expediente complexo porque moitas cuotas xa se foran abonadas, en outros casos había impagos e embargo de contas. O tema dos nomeamentos de outros organismos que se sobre Merca Galicia, en que estado está judicial a denuncia que presentaron contra Montevideo? Bueno, hai a toma de posesión, tomou posesión a nova xerente de Merca Galicia, asinou o contrato esta semana, está regularizado en teoría o que é o funcionamento de Merca Galicia e a demanda siga a súa tramitación. De momento non hai novidade respecto a querela presentada por parte de Merca Galicia con participación do Concello. Sabes que ten o 51% o Concello e o resto son as mercas a nivel de Estado. En teoría a situación está regularizada internamente e queda por sustanciar na vía judicial o que sería esas desviacións de fondos que hubo polo anterior xerente e que foron constatadas na auditoría despois de que se prescindira dos seus servicios. Parece ser que había un acto de conciliación hace unhas datas, pero non vai haber conciliación posible porque esa vía xa se explorou antes de presentar a demanda e a cuestión seguirá os tempos da xustiza que non son especialmente rápidos, igual que o das administracións. O expediente de Doal a semana que ven seguramente se convoque a mesa para dar información. Tense solicitado verbalmente e por escrito ratificouse ao longo desta semana unha segunda petición. E, bueno, facendo constar tanto aos xulgados de Lugo como ao xuiz, porque estamos atondo unha execución de sentencia, cal é a situación que nos estamos atopando, de que non se nos remite. Non sabemos se é porque desapareceu no Triángulo das Bermudas ou cal será o motivo, pero bueno, confiemos en que a situación se solvente. De todas maneiras, se convocará ao longo da semana que ven a mesa para informar de todo isto. Claro, a mesa que ten... De momento non está. Eu entendo que non, porque sin ter a cuestión era da sentencia era valorar a oferta de Doal como segunda mellor oferta e ver se cumplía os requisitos no 2011 para facerse a prestación do servicio. Claro, se non temos oferta aquí, dificilmente podemos facer un truco aí de malabarismo visionario, pero non creo que... A mí non me corresponde, sabedes que todos os grupos están nesa mesa de contratación, pero sin oferta non se pode facer valoración, de momento. En canto a hora na Costa do Mercado, falou dunha desde contratación dunha hora prorrogable a outra? Iso foi o que me explicou hoxe o concelleiro Xanduro. Que non, que hai unha hora e tes que empezar. Pois entón... A contratación, si non sei se será claro. A min hoxe o que explicou en Xunta de Goberno, porque lle preguntei as características, foi unha hora con posibilidade de prorrogar por outra, pero seguramente este coñecemento non o sei. Entón, o de Avenida Vila García xa pasou eses... Bueno, tiña que ir a patrimonio, non sei en que estado está a tramitación, porque isto máis largo que a obra do Escorial. Bueno, no, patrimonio... A ver, sabedes que no seu momento non se executará a obra porque non se pedira autorización a patrimonio. Entón, tramitouse autorización a patrimonio porque Camiño de Santiago
Patrimonio obrigou a facer modificacións no proxecto. Modificouse no proxecto con todas as condicións de patrimonio, ao ser Camiño de Santiago, e empezouse a tramitar ca Diputación, que é quen pon os fondos. Diputación obriga a facer ahora unhas modificacións respecto a uns nomes que aparecen comerciais no proxecto, que eles prefiren que aparezan non os nomes comerciais dos materiais, sino en xenérico. E iso tramitouse hoxe. A cuestión é os fondos están na Diputación e iniciar licitación en breve, iniciar a contratación da obra. En principio, o longo percorrido... Que cando empezarían as obras? Me preguntas a mí, te estás equivocando de concelleiro, Elena Pita. Non, eu creo que a cuestión é iniciar canto antes a tramitación, os fondos están asegurados e o tempo que leve facer a licitación, non? Darevos unha estimación cando traio o inicio da licitación. Eu agardo traervos nas vindeiras semanas a Xunta de Goberno e un pouco facervos unha estimación de en canto se prevé que este resolto que a contratación da obra. Eu quería preguntarche en canto ás obras do barrio de Vista Alegre, se están a hacer o prazo de finalizarlas para este mes de agosto. Bueno, os inputs que me chegan tanto dos veciños como do departamento que se están xa co remate das mesmas, non? Temas de xardinería e de canalizacións e traballan con ese horizonte e que as obras van ben. Xa sabedes que esta foi unha obra que por múltiples motivos incumpriu sistemáticamente prazos. Non sei agora o que defenda este último prazo, pero sí que me dá a sensación de que estamos chegando xa ao final da execución das mesmas e que o barrio, bueno, pois vai cambiar moito a cara e que eu agardo que todas as molestias que sufriron os veciños e veciñas de alguma maneira se xan ahora recuperadas con unha cara distinta do barrio e cunha revitalización do mesmo, incluso un aumento da valorización do valor do propio barrio como modelo urbanístico. Eu dicíacho porque moitos dos veciños queixanse de que non se van a cumplir os plazos. E por eso eu che contesto o que che contesto. Pero bueno, non me chega dende hai tempo cuestións negativas das obras. Sempre me informan cando hai problemas, nunca cando as cousas van ben. E cando hai moitos problemas, xa cando a cousa xa é irreversible, cando me informan. E de momento non... Todas as preguntas que fago, de momento, a cuestión van ben. Non sei se rematarán en agosto, pero que as obras van ben. Foi o que me explicou o concelleiro da Jorge. A chega para o programa de vacacións en paz é máis, menos, igual? No, había 6 familias, sí. Nos tiñamos orzamentado 8.000 euros. Vale. Pero financiamos os que veñen. Quero decir, a totalidade. Podíamos financiar máis, sí, hasta 8.000 euros. E financiamos 5.000 e algo. Bueno, pues é unha cuestión do propio programa. Por fondos non era porque estaban orzamentados nos presupostos. Claro, dis 6 familias, pero non sabemos o número de nenos. Non. Hai máis familias que... O que axuda vai por familia, entón non sei o número de nenos. O mellor hai algunha familia que acolle máis dun neno, non o sabemos. Supoño que como todos os anos habrá recepción, chegan a semana que ven, habrá recepción. Hoxe chegaron de madrugadas e unha parte ás 4 tamén, creo. Sí. Entón, a semana que ven, supoño que habrá unha recepción, se lles comunicou que estaríamos encantados de recibilos. Algo máis? Eu quería preguntar por outro tema. Bueno, sábado que ven vai ter lugar o plenario da Marea, tendo en conta un pouco que pasou este fin de semana con críticas á coordinadora. Que espera deste plenario? Espera que se resolvan os problemas? Eu o que agardo é que o plenario sirva para que o espazo siga dando pasos, reflicta a realidade do espacio e afronte os problemas da maioría social que se di representar e no conxunto do país. Sona moi xenérico, pero eso é o que agardo un espazo en construción e que sempre foi complexo. De todas maneiras, non teño moito interés en retroalimentar o ruido e vou intentar administrar os meus silencios por un principio de responsabilidade que é o que sempre levo aplicando ao longo destes anos. Pero nese escenario vais a tratar unha cuestión económica que propón que as persoas que entran en política podan cobrar ata o salario que cobraban noutra profesión. Será máis? Que posición ten vostede? A
Ao respecto a miña profesión de medicina, levo anos perdendo. Pero dito isto, non teño oposición. Forma parte da miña administración de silencios. Eu entendo que o espazo ten que dimensionarse a todas as cores que representa e ten que atender os problemas da xente que sustenta o espazo, non? E logo calquer debate é lexítimo, pero non... Eu digo xa anticipo por hoxe e polo resto da semana hasta o sábado vou a adoptar un perfil de precaución e de responsabilidade dentro do debate. Sei que eso non axuda nada a cobertura informática, máis no mes de xullo, pero tamén vos lo digo para que canalicedes as vosas enerxías a quen vos poda dar información que eu creo que non vos vou a dar. Sabedes eso, non? Dixei de ser portavoz de Anova, estou centrado en Santiago, son responsable de Compostela Aberta, non estou no Consello das Mareas, sabedes, esa cuestión, pois eso vai ser o que vou repetir de xeito moi aburrido e un ton pouco interesante ao longo de todos estes días. Estou centrado en Santiago, Pita. Corazón, cabeza, todo. Verdad que che agrada? Ves?